Compre así mesmo tamén que sexamos capaces de ofrecer unha resposta precisa ás necesidades específicas de cada unha das persoas con discapacidade. Por iso imos dotar a nosa comunidade dunha valiosa ferramenta e tamén novidosa que será a carteira de servicios para a atención á dependencia e da que nos consta esta asociación da Un Galicia está moi pendente. Unha nova ferramenta que publicaremos no primeiro semestre deste ano e que vai fomentar a promoción da autonomía personal e que vai a garantir a uniformidade e a efectividade dos servicios para as persoas con discapacidade na nosa comunidade.